Rúas baleiras, cartéis de aluguer e locais pechados. O deterioro é progresivo no barrio da Residencia. Agora solicitan o apoio do resto dos veciños de Lugo para que se instalen no vello hospital os servizos sanitarios prometidos. A Asociación de Veciños decidiu retomar as movilizacións cada 15 días ata lograr o seu propósito. Pois, a verdade é que eu non teño moitos recordos do hospital. Pero eu penso que xa que agora non sirve para nada, eu tiraríao. Non sei que faría aí nese sitio tan grande, a verdade. Pero tiralo desde logo, porque total, xa non serve para nada. Os negocios están afectados porque no hai el mismo nivel de compra que cuando estaba el hospital. Oportunidades por aquí na periferia de Lugo para xente nova, pois non hai moitas. E tampouco que haxa moitas no centro, e tampouco que haxa moitas en Galicia. Doume conta de que a zona está moito máis deprimida agora desde que levaron para outro sitio hospital. Antes tampouco era que atendese moito para nós. Pero agora parece que nos abandonaron. Xusto cando a xente da miña xeración deixou o instituto e se empezou a incorporar ao mercado laboral, chantáronnos no medio da abella un centro comercial que foi unha promesa de emprego. Botaron anos construíndo e xusto cando a nosa xeración entrou no mercado laboral, abriron. E nós xa sabíamos que era pan pa hoxe e fame pa mañá. Tivemos traballos precarios durante un par de anos e despois, pois, morreu tamén. E agora temos outro edificio enorme no medio do barrio que tampouco serve para nada. Penso que me gustaría ver aí un centro social para a xuventude, para os mozos e mozas do barrio, porque a xente sigue nacendo e sigue crecendo aquí e necesitamos sitios onde ir. Qui emporte tout.